se murmura que estás loca. Loca porque te quiero hasta la locura. Loca porque seas mía. Loca porque no quiero que busques en otras lo que yo será a ti de sobra. Loca. Loca de amor. Verona, século XVI. As principais familias de Verona, os montescos e os capuletos, son enemigos. Romeo, que é un montesco, achégase disfrazado a unha festa de máscaras en casa dos capuletos e síntese cautivado pola beleza de Julieta, unha adolescente de 13 anos da familia dos capuletos. Achégase a ela e tomándolle a mão declara o seu amor. A pasión entre os dous é instantánea e culmina nun vínculo. Só tras separarse coñece na identidade do outro. Julieta é a filla de Capuleto e Romeo de Montesco. O seu amor é imposible, posto que as familias son rivais e nunca consentirán que un Capuleto se una a Montesco, pero os adolescentes xa están enamorados. Finalizado o baile de disfraces, Romeo separase dos seus amigos e salta a tarde para entrar ao xardín da casa dos Capuletos. Dende ali, ve a Julieta. Fala! Segundo recreo, probarán las cartas amorosas.